Moi boas, María. Comenzo o curso escolar, ou xa comezou o curso escolar, e sempre convén ler un pouco. Os nenos teñen que ler, non só en vacacións, porque teñen máis tempo, pero durante o curso tamén, non? Sí, durante todo o curso. A ver, sempre hai un momentiño para poder, non, sacar tempo para ler. E sobre todo estes contos tan bonitos que ti presentas, eh? Estes contos, que bueno, este non é que sexa novidade, de feito xa vai pola terceira edición, pero a mí... Pero por algo será, por algo será que si vai pola terceira edición. Mira, o conto titúlase Quen ven esta noite? E eu creo que simplemente vendo a portada xa máis ou menos sabemos de que vai, non? Bueno, pois a autora é Ana Mailán e a ilustradora é Silvina Eduardo. E falanos da historia, pois, do Rato Pérez, pero é que o Rato Pérez todos pensamos que só hai un Rato Pérez. Hai máis dun. Bueno, aquí vai nos contar quenes son Filip, Rudi e Lía. E vai nos falar tamén de Rato Odón, que realmente foi o primeiro Rato Pérez da historia. Anda. Entón, a verdade é que, mira, as ilustracións son unha mestura de ilustración e de collage, porque ten as dúas cousas. Sí. Que o fai diferente, moi original e moi dinámico. Bueno, métenos na casa do ratiño, xa ves, que estamos dentro da casa, na súa biblioteca, e aí a porta da súa casa, non ves? A verdade que... É moi curioso, diferente, e ademais hasta temos... E a historia do Rato Pérez contada un pouco desde outro punto de vista, ou unha historia diferente. É de que, bueno, aparte do Rato Porque ademais, Pérez... Porque ti sabes que o Rato Pérez non sempre deixa o mesmo. Non. Cartos, outras veces de colosí, dulces, de todo un pouco. Pois tamén nos explica un pouco tamén por que deixa cousas diferentes. Claro, hai que portarse ben, de todas formas, sempre hai que portarse ben para que... Bueno, a ti a min xa non nos vai deixar nada. Bueno, espera, dentro dunhos anos, cando empecen a caer, a ver se nos deixa algo. Non sei eu, Pero bueno, para que os nenos se porten ben e que lean este bonito conto sobre o Rato Pérez. É dicir que hai un Rato Pérez, pero hai moitos máis ratos.